Cara a ese playoff de campeones. Rocío estivo en San Lázaro, podrános decir si este equipo ten mimbres para ser campeón o por qué desas 8 victorias seguidas, Rocío. Porque creo que ten un equipo moi compensado e sobre todo ten moitísima dinamita arriba, porque no partido de hoxe a primeira metade que fai o Racing Villalbés é moi boa, de verdade, o sea, a primeira metade do Racing foi boísima. Pero na segunda parte tes un xogador como Alex Ares que ao pouco de arrancar fai xa este golazo e logo viñeron outros dous. Pero sí, creo que o Compos vai a ser un dos claros favoritos para facerse co título da terceira. Este 2-0 tamén estivo moi ben, esa triangulación onde participan Diego Rey e Tomás Abelleira, que facía o 2-0 e o 3-0 anotado polo propio Diego Rey. Creo que o primeiro gol na temporada para Diego, que se está aí recuperando dunha lesión, pouco a pouco vai entrando na dinámica do equipo, e este resultado unido aos outros que houve na xornada, que poncha o Compostela cun colchón moi importante de 6 puntos sobre o segundo. Un colchón que se ampliou por un gol.